tal, señoras e señores? Son as 6:30 da tarde, como cada tarde estamos cocinando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos en directo no A Voltas co Prato. Como ven o público, Mira, podedes seguir aplaudindo, Aí está, aí está, aí está. O público do A Voltas co Prato maravilloso, como cada tarde aquí en directo na Televisión de Galicia. Oi, increíble, A verdade é que é increíble ter xente así, que ven motivadísima. Xa, no, cando que irades podedes parar. Nos encantados de que aplaudades, pero cando que irades podedes parar. En calquera caso, a xente da casa xa sabe que nos pode seguir nas redes sociais en @voltascoprato. Temos todas, bueno, case todas as receitas penduradas. E atención, porque oficialmente xa somos 9.500 platters. Un aplauso para os platters. Moi ben, moi ben. Espera, 9.000, estáme chivando, 9.524. O noso objetivo, como sabedes, é pasar dos 10.000 e chegar aos 12.000 que ten o lugar de Xosé Ramón Galloso. Iso é o que queremos facer. Así que, por favor, seguídenos en @voltascoprato, aí irán pouco a pouco subíndose as nosas receitas que poñedes vós, porque os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Begoña Vázquez e Xoán Cameixeiras. Un aplauso para eles. Como está o persoal, Está top. Está top a xente, Sí. Ben lanzada. Dá gusto, así. Bueno, atención. Hoxe tampouco temos a Xulio, por lo tanto, vamos mandar outro bico. No. Exactamente. Veña, outro bico para Xulio Mato. Aí está. Xulio, queremos-te un montón. Volve pronto, que queremos que estés... Porque outro aplauso tamén, porque a xente está... Bueno. Está nos vendo fijo. Eu creo que esta xente pensa que vai cobrar por aplaudir. A ver, Pode ser, o mellor agora non grava pagan na por todo, declaración da renta. Correcto, o mellor é certo que ir desgrava, bueno. Claro. Como estás, don Xoanqui? Moi ben. Sí? Sí, Estás sempre que veño aquí contento estou de estar contento. aquí? Hombre, esto por favor. activa sangre, macho. Quero recordar que a última vez gañou. Sí, fixe. Foi a Hombre, fixe primeira unha vez. raya, aquelo era indiscutible. Foi Igual que hoxe, a primeira vez que gañabas e foi un día... A primeira vez aquí. máxico. A primeira vez Exacto, aquí. Exacto, a primeira vez aquí, a primeira Hai vez que aquí. aclarar as cousas. Pero foi bastante máxico e hoxe, e di Begoña, vais lo último. Bueno, veremos o que é o que pasa. Begoña, estás ben? Estou moi ben, sí. Pois veña, imos cociñar, a ver que nos trae María de Vigo. Hola a todos e a todas, eu chamame María, son de Navia de Vigo, apásame por aquí porque quería que me derades algunhas ideas para facer receitas con croca, xa que eu estou acostumada a facela sempre a plancha, con as pataquiñas fritas e uns pementos. E estou segura de que me vades a sorprender e me encanta Voltas co Prato. Nos vemos, moitas grazas. Vamos. Oh, pero ponme a cintura. No, Begoña, a cintura, Begoña. No, deixa-me Begoña, a cintura. Mira que sodes, Moi No, mal, non posso bailar. Sodes cujeringa. Eu estou como a croca que imos facer. Estou espectacular. Bueno, María facíanos unha boa proposta de Vigo, ainda que parecía que estaba metida nun zulo aí. Ai, hola, estou aquí preparando unha receita para vos. No, ven traernos unha receita realmente espectacular. Begoña, que é o que vas facer ti? Bueno, creo que é fantástica. Correcto. Creo que é unha das mellores pezas da parte traseira. Que vamos a facer? Pois eu vou facer uns canelóns. Pero en vez de usar pasta, vou usar o filete. Vale? Entón, vou enrollar unhas patatas fritas cun pouco de queixo e a croca ao rededor. Atención, Galicia! E por favor, facer unha salsiña riquísima, unha bechamel riquísima, que lle vamos a engadir tamén un chisquiño de queixo. Vou repetir. Atención, Galicia! Begoña hoxe vai utilizar... Non vai utilizar pasta, non, porque lle sobran os cartos, xa o sabedes. Usamos carne. Aí está. Vai utilizar a croca propiamente dita para facer os o rulo, canelóns. non? Sí, O que é o- exactamente. Veremos que é o que pasa. Aí a xente está vendo Superrico, detrás verás. cal é a croca, que parte é a croca, que é a parte de arriba, non a Sí, cadeira. é a parte de arriba da A cadera. parte de arriba. Sí. Sí. A verdade é que se ve bastante ben aí. Bueno, pois é o que vai utilizar Begoña e creo que Xoanqui tamén vai utilizar a croca, non? Está ben, pero eu vou cociñar en serio. Sí, Vale. non vou a... Eu non me enrollo como era. Ti non inventas cousas, No, vas ao eu seguro. queixo galego, Moi un ben. allo porro, unha pataca, dame un pouquiño de caldo de polo, eu vou facer unha salsa de queixo sin nata, que vas flipar. Como que sin nata? Sin nata, sí. Normalmente usa nata, pero antes nas moitas cociñas, fai 20 anos, a nata non era tan habitual atopala. Entón, como se facía, como se aproveitaban os queixos aquí en Galicia? A maravilla de queixos que temos aquí, Pois con isto que vamos facer hoxe aquí. Pois, señoras e señores, cociñamos croca no Voltas co Prato, marchamos con Xoán Cameixeiras, veña. Y Gonzalo. A ver, contame o tema da salsa. Ah, que raro, Xoanqui con allo porro,
Xoanqui con allo porro é algo que nunca pasou. De feito, eu tiña unha proposta que facerse. A próxima vez que veñas, ou unha destas veces que se nos dá a nós por inventar, se te podería disfrazar de allo porro. Dime, disfrazar de... Sí, así, vas de... Un turo, De verde, vas así, de verde. Eu non sei, vou aparecer máis ben un... De verde e branco, e vouche sacando as capas. Moi estilizado para o ollo porro, que crees que son? Bueno, sempre se pode. Se non, oiches, vamos correr os dous xuntos un par de voltiñas antes para estilizar. Aí sí, mira como roda, o ollo porro. Bueno, o porro que lle gusta tanto a Xoanqui Ameixeiras vai ser base ou vai ser importante na súa salsiña, vai ser moi non? importante. Oye, que se non pode ir unha cebola, pero si é certo que o ollo porro dai un sabor moi especial. Cuidado, eu levo usando toda a vida. No, xa. Toda a vida. E agora ainda le fai pouco e tal nas revistas importantes que está moi de moda. Claro, está moi de moda. Agora está moi de moda, sempre estuvo de moda. Utilizando en Galicia en todas as casas, desde toda a vida, pero bueno. Aí está. Entón, allo porro, eso que é pataquiña? Eso é unha pataquiña, sí. E con isto, a pataca, café cura da pataca, é que o que non vai dar o espesor da salsa. Bueno, vai ser un pouquiño de... Sí, porque salta, de lume non? que salta. Sí, porque ademais non interesa dorar, Isto interesa que se cociñe. De feito, vamos a cociñalo cun caldiño que pode ser de verdura, pode ser de polo, pode ser de carne... De allo porro tamén. De que ya, pero allo porro xa vai aquí. Pero pode ser de verduras. Pero pode ser de verdura tamén. Mira, claro. E despois, o queixo que vai despois? E agora, o queixo vai despois, ao final. Cando este cocida, quen vai marcar a cocción é a pataca, como sempre. Cando este a pataca, xa o temos cocido, e cando incorporamos o queixo relado, que vou dicir o truquiño tamén. Para relalo? Para relalo, claro, porque resulta que estes queixos... Son moi manteiga, teñen moita manteiga. Claro. Efectivamente. Entón, digo, joder, como relamos e tal? Pois un par de horas antes metemos no conxelador. Claro, queda un poquinho duriño, sabes? Pero despois o resultado non vedes. Non é mala idea esa, Claro, un par de horiñas. É dicir, isto vaise cociñar, por lo tanto non vai afectar para nada, nin a estrutura do queixo, nin o sabor, nin nada. Atención, non é Begoña Vázquez, pero tamén sabe trucos. E a Xoanqui Ameixeiras acábanos de outorgar o don da sabedoría. Conxelade un pouquiño, un par de horiñas o queixo para poder relalo despois moitísimo mellor. Efectivamente. Aí está, o truco de Xoanqui Ameixeiras. Por certo, a xente da casa que nos chama é 664-4834-196 o teléfono da Voltas co Prato ao que podedes chamar e comentar todo o que queirades. Se sabedes as partes da tenreira tamén nos interesa, que aquí queremos saber de todo. E, por suposto, repartimos cartiños, 50 euros dunha vez, Xoanqui. E 50 de outra. Moi ben, está atento. Aí está, Vale, pois entón, ata que a pataca estea feita... Hasta que a pataca estea feita, porque ahora... Deixamos así. Sí. Deixamos facer. Ahora botamos, mira, xa rematamos e xa poñemos isto a tono. E xa deixamos cocendo, que isto xa ves como é a pataca, isto en 10 minutos está cocido, Non tarda máis, Salsa moi fácil, para a xente da casa. Importante, non podemos pasarnos moito co caldo, porque se botemos moito caldo, despois a salsa vai quedar moi acuosa. Vale. Entendes? Entonces, que pasa? Non pasa nada se nos pasamos un pouco porque xogamos cada evaporación. A evaporación vai evaporando un pouquillo, vamos remexendo hasta conseguir pois o espesor que nosotros queremos. Moi ben, pois imos deixar aquí a Xoanqui Ameixeiras, regulando a súa salsa e imos con Begoña Vázquez, a MacGyver de Ríos. Que pasa? Aí está, mira. Madre mía. Begoña... Xa te truncaste, Begoña, de verdade, darlle un par de cables e montache unha cociña, en serio. É así, canelóns de croca. Begoña Vázquez. Mira, MacGyver. sinxelísimo. Estou facendo... Mira, estou facendo unha bechamel moi lixeiriña, vela? Vale? Mira como está. Moi ben. Vamos a deixar cociñar. Voulle baixar un pouco o lume por se acaso se nos queima. Ti, se estiveramos nunha illa deserta, ti máis eu, por exemplo, serías capaz de facer lume, así sen nada. O primeiro que faría, ao mellor, era bo que escaparas. Por qué? Porque xa me comes a mí. Un xabón. Veña, capa aquí, a cortar. Sí, increíble. Bueno, a ver, tes aí unhas patacas... Unhas patacas que estou fritindo. Como palla, non? Sí, é unha patatiña palla. Estou na fritindo. Vou deixar que se me poñan un pouquiño máis duriñas, vale? E nada, así que estén un poquinho douradiñas, xa vou retirar. Vai ser o recheo que vamos usar. É que claro, hai unha cousa, pataca e croca sempre casa. Sempre casa, home. Sempre Unha patata casa. frita cunha croca... Sí, igual que meterlle o típico pemento, que tamén sempre casa, coa croca. Exactamente. E aquí teño uns champiñóns que xa os temos casi listos, vale, porque o champiñón non lle fai falta moito tempo, lamineinos, finiños,
un pouquiño de sal, un pouquiño de pimenta e listo. E ves que esta bechamel xa temos lista. en nada. Sí, vamos a retirar, que depois vamos a engadir un pouquiño de queixo antes de metela no Que forno. ben ule, moi ben. Sí, sí. Pois mira, moi sinxela, fixen agora mesmo, tardei nada. Isto todo está sen trampa nen cartón, hoxe, está todo tal cual. Fixadevos que peza de... Espera, isto hai no que ver, Mira. Que peza de croca... Que bonita, como está. Buah, para enterrarnos en sabor. Isto é moi sinxelo, vamos a cortar un filetiño. Vale, isto podemos dicir na carnicería que non lo faga, vale? Sí, pero presta tamén cortalas. Home, a min gústame. Ya. A min encántame cortar carne. O coitelo é teu. Sí, É bo, é meu. Sí. Sí, non trouxen o novo, este é o que non corta tan ben, pero co novo outro día teño ainda o corte no dedo. Entón, temos un filetiño aquí, vou facer 2, vale? A croca está guai porque é como o filete que sempre lle gusta aos nenes, non? Exactamente, é unha carne moi tierniña, non se pode cociñar moito. É a carne que sempre que che dicían tua mãe e tua abuela, ter fame, quedaches con fame, fauche un filete. Ese, o de frío chumbisté. Este filete é Este filete, señoras e señores, é o famoso filete de frío chumbisté. Exacto. Aí está, de repente. Frito chumbisté, pois é este. Sí, sí. Mira, con 2 filetiños xa vamos a facer. 2 filetes non, eu quero ver o canelón que vai sair de aí, Xa verás, mira, agora vou meter un canelón de ríos. Que vas facer o que máis te gusta, Bueno, que é son da zoupar trepa. a comida. Moi ben. Valle zoupar a comida, señoras e señores. Voulle zoupar unhas Sí. pequenas leches Moi para que ben. nos estire. Estes trociños así que deixamos por aquí, que son as teaces, que moitas veces fan que os filetes se nos queden un poquinho máis enrugados. Eu chamolle teaces, como se dicen as Ai, non sei. Non sei. Teaces. A ver, a mí Teaces. teaces gústame, porque é como moi bonito, non? As teaces. As teaces son as tiernillas esas. Está guai. Gárdalas, e, por exemplo, para facer unha sopa, tostámolas un pouquiño, botámoslle un pouco de agua e xa temos unha sopa, con unha cenoria, un puerro, unha cebola e xa está. E agora o que vamos a facer? Ou para Estirámola. darlle sabor a un caldiño. Para darlle sabor a un caldo, mira. Aí está, Begoña facendo o que máis lle gusta. Disfrutade deste momento, por favor. Disfrutemos todos xuntos e todas xuntas de Begoña zoupándolle as cousas. Que é o que máis lle gusta facer. Ten No, a mí xeito, non me ves. Ten xeito para zouparlle a carne. Sí, teño mau. Sí. Mellor non meterse con ela. Mira, aí, Bueno, eso está guai porque lle rompas fibras, non? É o que romper decimos fibras. sempre. Xa é unha carne blandiña. Sí. Pero neste caso ainda nos vai quedar máis blandiña porque Claro, o que vamos porque a facer Begoña agora- non lle parecía suficientemente blanda. No, Non, faime claro. falta estirala. Non estaba blanda a bonda e dixo, por si acaso hai que pejarlle a croca. Non é irla desearte, ibas apañado, Eu Moi levaba ben. un cuchillo, simplemente. Sí. Non me facía rápido. Vamos chamar a nosa convidada de hoxe a ver que lle parece o que estamos facendo a María de Vigo. Un aplauso para ela. Hola, María. Arrímate por aquí. María, a min Hola, María. dame a impresión de que María ven con público, non? Porque había xente por aí asubiando, María, casi só lles faltou sacar os cartéis de María, nada máis. Bueno, e ademais... tamén traigo público, Mira, eh. eses dous que están aí, sí, trae público. Pois creo que o da esquerda, o de branco, eu creo que é o curmán de Begoña, ainda por riba. Sí, exactamente. E este plato vai dedicado a él. Por qué? Porque te gustaba hacer un parte de pequeno. Sí, eso tamén me gustaba. Sí, levaba unhas cinta boas, Sí, pero gustaballe moito comer rollitos de patatas fritas con queixo. Ainda lle gusta, porque creo que ainda este fin de semana, cando veo a casa, Sí. comeu queixo con patatas fritas. Contando as intimidades aquí da xente, Begoña, é así. Bueno, o que está ao lado é a tua parella. Meu mozo. Moi ben, pois temos aquí moi interesante o programa de hoxe. Bueno, decía Begoña que che vai facer uns Vou facer uns canelóns. canelóns. Entón, o que vou De usar croca. é esta carne, vou usar como se fora unha pasta. Entón, vou cortar así espalmeina, cortei na finiña, e agora vou botar un pouquiño de sal, a toda aí, Un así, pouquinho. un pouquiño, cañotes. E agora, un pouquiño de pimenta, e vamos a formar un enteriño. Si, abre, a ver si vai o grifo. Non estou acostumbrada a ter... Dale o grifo. Non funcionou o grifo desde o primeiro programa. Levamos casi 500 e vai a le dallo o grifo, a ver si Pero vai. esta non é a miña mesa, tiña idea. Moi ben, Begoña, moi ben. Bueno, vamos alá. Ya, vamos coller unhas poucas patatas. Vamos Vale. coller un trozo de queixo. Vamos a pedir un trozo de queixo. o recheo é unha lonchiña Unha lonchiña de de queixo, queixo, as patacas patacas. fritas. E agora vamos a engadir así uns champiñóns, non sei se gustan os champiñóns. Encántame. Por mira, uns pouquiños champiñóns. pero que non che maravilla. gustaron, Aí. pode dicir xa, pamba. Aí va. Ala, mira, E agora mira. cerrámola. Vale, cerrámoslo así e quedanos un rollito. Ah, Xa vai toda a guarnición dentro. Entón, o que vamos a facer agora? Cando remate de facelos, vou nos marcar
para meter ao forno e despois gratinalos cunha bechamel así moi lixeriña con un poquinho de queixo. Pataca, queixo e champiñón. Perfecto. E aí está. Bechamel ao forno, perfección. Bechamel, que che parece? Oh! Menuda maravilla. Sí. Ti crees que o teu querido que che podería facer? Sí, hombre. Sí, hombre, debería, de feito. Debería. Debería. Bueno, notase que a Begoña controla moito, imos ver o que controla Xoanqui. Vente por aquí. A ver, ti aquí. Hola, moi boa. A ver, Xoanqui, que pasa? Como vas? Encantado. Pois moi ben, aquí Vas a ben? full xa. Veña, contanos como vas. Pois mira, estou facendo a salsa que penso que xa... A salsa de queixo. A salsa de con allo queixo. porro, Que marca- pataca, Pataca. levaba tamén un pouquiño de caldo. Mira, a pataca está, ves? Ves? Ah, Te cando das se conta? desfai. Sí, cando se desfai xa está. sí. Entón, ahora é cando podemos incorporar o queixo. O queixo que máis che guste. Recordamos a xente Arzu que ollo. a pataca ten que estar un pouco cocidiña, non? Efectivamente. E agora que se desfai, Ora que se é cando desfai, lle metemos o queixo. Que o temos Neste todo caso- listo, neste baixamos caso, o un queixo lume. de tilla. Un queixo de tetilla, pero hai un arzullo e tamén Sí, vale. calquera queixo. Vale, calquera queixo. Vale, neste caso, vale. E despois incluso, porque vai quedar moi suave, unha salsa moi suave. A croco que ten, aparte de ser unha das partes, é que é moi sabrosa, é moi rica. Moi sabrosa, sí, moi sabes? sabrosa, sí. Entón tampouco interesa machacar moito, hai que ser un pouquiño. E xa verás, con isto, pois, é unha salsa moi lixeira, porque xa o queixo de por sí non é curado. Entón, pois, bueno, queda moi suave, e un xeito un pouquiño. Eu teño unha curiosidade, porque aquí tes a salsa, pero que tes aí? Unhas patacas? Aquí teño unhas patacas A tinguidas. ver, vámonos ver, Sí. porque parece como que están... Ves? Non No, teñen cor aquí- de pataca, verdad, María? Con azafrán, patacas ou azafrán. O único que fixemos foi poñer aquí as patacas, non? Que primeiro as cortamos. Despois, o que fixen foi salgalas. Os salgalas se deshidratan un pouquiño, Sí. sale auga, volvemos a secalas e metemos azafrán. En azafrán. Claro, entonces quedan unhas patacas secas, van a quedar máis Como fritidas. alaranxadas, ademais. Efectivamente. É curioso. E para fritir quedan, joder, moi chulas e moi sabrosas, ademais, tamén. Bueno, pois super proposta tamén de Xoanqui Ameixeiras, María. Agora é cando sí que tes que falar e dicirme Ai, que hai unha cal das chilla, dúas pare. crees ti que che pode gustar máis e que che gustaría levar a Vigo ou que che fixera o teu querido. De momento eu non me mollo. Hai que esperar. En serio. Claro, Varme hai que facer esperar. isto. Ver hasta aquí de Vigo e varme dicir, non me mollo. Home, Vale, pois Hai que nada, esperar. vamos a pedir a María que vaya á zona dos sufridores, que se senta e despois chamámoste, vale? Vale, gracias. Un aplauso para María, que está connosco. Ai! Vale, na tenreira, xa sabedes que non todo é solombo ou chiletón. De feito, se retiramos estas pezas, queda case un 90% para aproveitar, que, a ver, non é pouco dicir. Por iso, hoxe queremos render merecida homenaxe á croca de tenreira. Tenra, versátil e moi saborosa. É unha das pezas favoritas dos nosos cociñeiros. Este corte é cortesía da cadeira do animal e resulta interesante por moitos motivos. Para empezar, para ser, ou por ser máis ben tan rica, pois non é das carnes máis caras. A de hoxe non chegaba aos 15 euros o kilo, que non é barata, pero tampouco vai ao prezo da faceira. Ademais, a croca resulta moi versátil. Podemos asar a peza enteira ou cortala en filetes. Simplemente a prancha eu creo que queda riquísima, pero tamén admite elaboracións máis traballadas e todo lle presta. Ben vedes que as propostas de hoxe son maravillosas. Probade na casa e xa nos contaredes como a sempre estaremos en donde @voltascoprato para falar e comentar ou resolver dúbidas existenciais, se queredes. O que queirades, nós podemos falar do que vos queirades, incluso lle podedes preguntar cousas a Begoña, como pódese facer un canelón cunha croca? Exactamente que sí. Correcto. Estámoslo vendo. Sí que se pode facer. Exactamente que sí, dixo. Exactamente. Exactamente que sí. Moi ben. Mira que Mira cinco canelóns tan chulos. Mira que eh. maravilla. Sí, Estou sí. botando así un poquinho de aceite. Ahora que vamos a facer Ah. para que se nos sellen guai. Vale, se queremos así un poquinho señadiños na a carne antes de meter ao Ai, ao forno. vais che abrir. No, mira. Vale. Marcámolo. Vai espectáculo, como está Listo. quedando iso. Recordamos Ya a xente está. da casa que por dentro leva queixo, patacas palla fritidas e champiñóns. Casi E nada. agora vai levar unha bechamel de queixo. Isto é unha receita gañadora. Sí. Home, tú que non se cae a baba agora. A ver, é que recende moi ben, a min gusta moito a croca. Eu estou vendo a Xan, que é o noso rexedor, que está por aí detrás, e creo que casi está saindo nas cámaras, Si, non escapes, Xan, que a xente quere Xan, verte na... seguramente que andaba será. así, afuciñando xa pa diante, sabes? Creo que vai ser o primeiro en probar. Sí, vai ser o primeiro en probar, creo. Eso isto, que sí, que Tenme vamos- toda a impresión. Non lle gustou nada que o sacáramos, pero a vida é así de dura como o cañuto de verdura, Xan. Sí. É así. Bueno, Begoña, todo ben, non? Todo ben, mira. Vamos a facer unha cousa, que agora vamos a colocar xa. Vamos a botar un poquinho de bechamel. A ver. Botelle un poquinho de queixo. A bechamel.
a bechamel así. Moi ben. Mira, ves como cae? Que Mira, rápida, fácil, mira. sinxela, Feita en directo aquí, fixen todo no momento. feito todo en directo, Non verdad? houve magia, non fixamos magia ninguna. Sí, Entón, sí. agora vamos ir colocando os filetiños, así. Os filetes, como está vendo a xente na casa, simplemente están Depois apunta- planchados, non? Depois, esta carne é moi tenra, pasa sen nada. Como vamos ainda a meter ao forno, vale? Ainda se nos vai a pasar un chisquiño máis. Entonces, vamos a ir metendo así. Ves agora como queda. Mira. Bueno, bueno. E agora vamos a engadir. Vou apagar isto. Claro, é que facemos con isto? Atención na casa, señoras e señores. Agora vamos a botar esta así. Levamos, pois eu que sei, 20 minutos de programa. E mira como está isto xa, Xa está listo. Está listo. Está listo. Agora botamos botar un pouquiño de queixo tamén para gratinar. Bueno, E temos que ir ao forno. isto é unha fantasía Poñer unhas absoluta. lonchiñas así. Unha fantasía absoluta isto. Xa verás que ben queda. Cando se derrete ese queixo e caia todo por riba, oh, Unha maravilla. que maravilla. Sí, sí, sí. Así. E agora, forno. Bueno, e agora ao forno, por veña, imos ao forno con Begoña. Canto tempo, temperatura? 250 grados, bueno, 230 grados que pode ter un forno, uns 5 ou 6 minutiños. Se queremos mar feito, máis. Nah, eu son de pouco feito, pa. Pois entonces, 3 Menos. minutos cheganche. Menos. Apaga o lume, que estás o aceite ao lume. Imos con Xoan que a mexeres, veña. Bueno, Le gusta el pan y a esta niña le gusta el queso y a esta niña le gusta el pan. A ver esas palmas, que estaban muy animados antes, pero ahora ahí. Muy bien. No, non bailo, non bailo. Me dá vergonza. Eso. Ay, le gusta el queso. Bueno, imos coa primeira pregunta de concurso. Atención, que lle bota Xoan que as súas patacas para que teñan ese colorciño alaranxado ou amarelo? Ti que dirías que é? azafrán. Azafrán. Fran. Aza. E Fran. A ver, vou poder o chiste outra vez. Aza. Fran. Exactamente. 50 euros en xogo. 664 483419, chamada a voltas co prato. Azafrán é a palabra que buscamos, que é co que Xoanqui consegue esa cor alaranxada das súas patacas. Ameixeiras, que xa vexo que estás aí... Isto A croca. xa o temos. Estou marcando a croca. Ajá. O que xa o teño, mira para aquí. Guau. Que salsiña. Mira, quedou especiña que é o que decías ti. Claro, Se hai te que pasas xogar. co Oye, caldo... que non pasa nada, recuperamos con un Claro. poquinho máis de caldo. Moi Vale, ben. pero o ideal é que vaya todo conxunto e xa está. Croca con salsa de tetilla, pero non é unha salsa calquera, É sin nata. porque é sin nata e leva allo porro. O sea... é unha Para darlle salsa- para darlle o sabor, toque, sí. saborazo. Sí, para que cando a probes diga, é de Xoanqui. É de Xoanqui, é así. Moi ben, moi ben. Aí están, Aí está. Ben. 50 euros. Xoan, imos a Tordoia. Alberto, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Pois mirando pesos pratos con moita fame. Con fame, e con ganas de probalos, entendo, non? Imagino, home, que mordera ter diante. Bueno, pois xa sabes que podes vir cando queiras e probalos, por eso non hai problema ningún. Eso é así. Ademais estamos cerquiña tamén. Por eso, estando ao lado, Tordoia, Ordes, tampouco é tanto. Veña, por 50 euriños, que lle bota Xoanqui a Meixeiras as patacas para que teñan esa cor tan especial? Pois eu diría que azafrán. Moi ben, 50 euros que marchan para Tordoia. Un aplauso para Alberto de Tordoia, que leva 50 euriños. E o aplauso do público, que hoxe está moi animado. Alberto, felicidades, parabéns, e nada, vente cando queiras, vale? Ok, pois moitas gracias. Veña. E bon proveito. Salaguiño, gracias. Bueno, a ver se me deixen probar a mí. Bueno, marcho eu co público da Voltas co Prato, deixo aquí a Xoanqui Meixeiras. Caralá, veña. Ahora ven outro aplauso para desgravar. Aí. Tamén, di o público, para probar aplaudimos, senón non, non solo para probar. Ben, como estás? Eu ben. Ben, E ti? estás preparada? Sí. Segura? Oye, preguntar ao teu querida que non trouxen o micro, pero ti fala, caralho. Eu preparado tamén. Ti estás preparado? Para comer sempre. Quererías probar? Home, claro. Bueno, pois ao mellor se te portas ben, deixo. Veña, si aplaudo bastante. Mira, vendo as dúas receitas, decideste por algunha polo aspecto ou polo que penses ti que che pode gustar ou aínda fasa de este que preve non digo? No, a ver, é que a de Begoña teño máis cerca e a que mellor miro. Claro. É a que máis me chama, claro. Con leches canelós tamén. Pero, claro, os canelóns que... Ah, vale, porque é de canelóns, ela. De lasaña tamén. É de lasañas. Pero este non levan pasta. É igual. Se parecen. Bueno, en 2 minutos chámote, vale, para probar. Un aplauso que venden de Vigo, está no Voltas co Prato, veña.
Xoan Cameixeira. A esa niña le gusta el pan y a ese niño le encanta el queso. A esa niña le gusta el pan y a ese niño le encanta el queso. Vanme matar os compañeiros de son que sempre me deixan aquí un micro e vou eu e marcho sen él, de verdade. Son o peor. Xoanqui, xa Empradamos. tes seladiño a túa croca, además ten Xa o teño listo. unha cor moi bonita, eh? Vale, pois mira, ahora adiante. Dalle caña que temos que rematar e ir á hora galega, eh? Emprata aí, por favor. Empratamos, mira. Ala, mira, as patacas As que tiñe pataquiñas. esa cor do Salsa de azafrán, queixo. precioso. Que a poñemos aí Un debaixo. pouquiño da salsiña. E atención, porque agora vai a croca, eh? E agora... Agora vai a croca. Ala. Bueno. Isto, a Moi verdade, buenas. é que pinta de maravilla, espectacular, eh? Bueno, vou pedir un aplauso para o noso queridísimo artista, Don Xoan Cameixeiras, porque a verdade é que dá gusto. Imos coa Vázquez, imos con Begoña. A ver, como va? Ai, o forno, é verdade, Tiene verdade. que ir ao forno. Non me acordaba do forno. Vale, abre aí. Vai, Abre que é aí. do revés. Bueno, pois como queires, É que é todo ao revés, claro. Que queires. A ver. Listos. Hola, un tachán, por favor, aí. Un tachán aí, un tachán. Buah. Digo un tachán e berra a xente do público. Tachán! Mira, Begoña, emprata, Vamos alá. porque nos quedan 2 minutos de programa e isto vai Está estar listo. espectacular. Vou aproveitar e voulle dicir a María que se levanta, así que María de Vigo, levántate, ven probar un aplauso para ela. É un tachán tamén, se queredes. Tachán, ponte aquí, María, ponte aquí. Tachán. vamos alá. A ver, María, que? Que pintaza, eh? A verdade é que sí, eh? Aí. E un tomatiño. Ala. Bueno, mentres Begoña en prata, imos coa pregunta de concurso. De que están recheos os roliños de Begoña Vázquez? De que? Queixo, pataca, champiñón. Queixo, pataca, champiñón. Queixo, pataca, champiñón. 664, 48, 34, non sei como era. Madre mía. 664, 48, 34, Levas 3 ou 4 un 9. trabucos. Veña, Oxe. chamado a voltas comprado, temos 50 euros en xogo e agora sí, chegou o momento de que Vámonos. María veña conmigo e vai a probar. Vente por aquí, pase. Adiante. Por diante podía pasar, pero bueno, non pasa nada. Pasa por aí. Ponte aquí. E cando queiras, María de Vigo, todo teus, os cobertos e os pratos do voltas co prato. Recorda, un bocadiño de cada un. E nós, mentras tanto, repartimos cartiños. Ángeles de Pontevedra, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Que tal? Ben, ben. Bueno, pois mira, a ver se está... Estamos aquí vendo coa filla e os netos. Ah, que estás coa filla e cos netos? Sí, Bueno, estamos pois- vendo o programa. Vendo sempre, eh? Bueno, pois moitas gracias. Dalle un bico da nosa parte a todos, vale? Gracias por vernos. Por Moi 50... ben, sodes estupendos. Como? Que sodes estupendos. Moitas gracias, moitas gracias. A ver se che damos 50 euros, veña. De que están recheos os roliños de Begoña? De queixo, pataca e champiñón. Moi ben, 50 euros que marchan para Pontevedra, para Ángeles. Moi ben. Palmitas, a Begoña e Xanco tamén. Moitas gracias por vernos, Ángeles. Un bico grande, vale? Veña. Hasta loguinho. Chao, chao. Bueno, Gracias. pois aquí está María de Vigo, que é da provincia de Pontevedra, como Ángeles. Xa fixo os deberes, xa probou os dous, e agora ten cara de... Ai, teño que dicir. Pois imos alá. María de Vigo, despois de probar os dous, quen gaña o voltas co prato do día de hoxe? Begoña. Begoña Vázquez, co seu calerón, que era o que lle gustaba. Era o que lle gustaba. Bueno, señoras e señores, nós marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas aquí, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao. Tengo una vaca lechera, una vaca de verdad. Tengo una vaca lechera, una